Ola, escoitase. Hoxe vimos a falar da única cousa que ocupa os nosos pensamentos dende setembro. Segundo de bacharelato, ese curso tan maravilloso polo que estamos a pasar e teredes que pasar se teredes pensado facelo. Todo o mundo, cando remata, di que foi o peor curso da súa vida. Ai, foi cando máis estudei. Facendo fatal. Pensei que nunca o remataría. Pero, cal é a verdade de segundo de bacharelato? Todo o mundo comeza o curso dicindo que xa estamos en segundo, agora temos que estudar. Hai que sacar boa nota para a selectividade. Ai, a carreira. A nota de corte. Ya. Chega a terceira semana. Que pereza. Buf, teño que estudar, pero que teño tanto sono. Teño que estudar, pero que botan a miña serie favorita. CSI, El Internado, El Barco, Padre Casares, Hospital Central... E que pasa? Que para non sentirte mal dis? Bueno, esta era a primeira avaliación, ainda que dan a segunda e a terceira. E total, este era o primeiro exame, teño boa nota, no segundo ainda que me relaxe un pouco. E pensas, a miña nota estás alongando máis con chicle bumes. Por certo, Rocío, que foi dos chicles bumes? Bueno, aquí chegan as notas da primeira avaliación. E daste de conta de que a única asignatura que tes aprobada é Atención Educativa. E pensas, aínda a primeira quedan a segunda e máis a terceira. Esta era de toma de contacto. Chegan as notas a segunda avaliación e dis, veña, esta estudo. Pero non, total, malo será. Malo será. Todo estudante galego dixo algunha vez. É o que nos manden coa esperanza de aprobar. Aínda que este sexa máis difícil de conseguir, que a un mes en Choido en Galiza. Tamén, como malo será, vas chegando ata a terceira avaliación. Entón, na terceira avaliación dis, esta avaliación é a última, hai que estudar mañá, engomecido, estudo todo o día. Organízame e estudo. Pero que pasa? Que ver a tele estar no ordenador non se considera estudar, pero enteraste disto en maio. Entón, botas as mans a cabeza e dis, non! Quedan só 3 semanas de clase, os exames finais e selectividade. Selectividade, formando monstros dende tempos inmemoriais. Sí, rapaces e rapazas aos que lles preguntas. Ei, como estás? Como estou? De que? E case mellor non decirles nada. Reconocerálos porque van pola rúa cos ollos inxectados en sangue. E con café. E de full postos nos brazos, con sondas. Están moi estresados. É normal que estén así de nerviosos, xogan o acceso á carreira da súa vida. Que, por certo, a xente, por aprobar, chega ata copiar. Copiar eu nunca. Non, muller, tú nunca. Logo que tamén están eses compañeiros rancios chungos que non se deixan copiar. O rancio chungo fai, é o meu tesouro. Non son Gollum. E tamén faz os sordos. Pois, sabes a 5? Que? Que se sabes a 5? Que? Que se sabes a 5? Outra cousa que asusta bastante é cando ti rematas o exame e pensas que doume maravilloso. Perfecto, vou a sacar un 10. Sí, ti xa remataches, pero todos, absolutamente todos, os teus compañeiros seguen a escribir. Entón, comezas a preguntar. Ai, olvidouse o máis importante. Vou a sacar un 0, todo o mundo vai a probar, son unha burra. E mentras pensas iso, o de lado di, profe, podesme dar un folio? Claro, ti escribiches media folla e o teu compañeiro do lado xa está encadernando o seu exame cun prólogo de Méndez Ferrín. Ao final, Sexa como sexa, rematas por aprobar. aínda que che leve un par de anos. E, por fin, rematas bacharelato, aprobas selectividade e chegas á universidade. E na universidade, a mesma historia. Acabas deixando todo para o último día. Vivimos a vida ao límite. Só nos queda dicir que moitas gracias por escoitarnos, E que non collades ideas desta historieta. aínda que todos sabemos que é a verdade.